Hoxe imos desmontar 5 falsos mitos sobre sexualidade que moita xente nova aínda cree. E ti, cal destes escoitaches algunha vez? Non me podo quedar embarazada se é a miña primeira vez. Se hai unha relación sen protección e con penetración, hai risco, mesmo se é a túa primeira vez. O Nopor mostra como é o sexo real. O Nopor non é real, non é unha guía de nada. Non mostra consentimento, comunicación nin realismo. A marcha atrás é segura. O líquido preseminal pode conter igualmente espermatozoides, posibilitando, por tanto, un embarazo. O VIH só afecta aos homes homosexuais. Calquera persoa pode contraelo. A prevención e protección é para todos e todas. O sexo sempre ten que acabar en orgasmo. O sexo é moito máis ca iso. É comunicación, respeto e prazer compartido. Se te masturbas moito, podes quedar cego. A masturbación é unha práctica segura e saudable, sempre que non interfira na túa vida diaria. E ti, conoces algún máis?